Os bolechas teñen un dinosaurio. Os bolechas están no portal da casa e ven pasar a súa amiga Celia cunha mascota. Que mascota tan rara tes, Celia? É un porco vietmita, chámase Fancy Pan. Agora lévanse as mascotas raras. Os cans pasaron de moda, jiji, burlase Celia. Chispa é unha antigalla, porfía a nena. Unha antigalla. Os bolechas están picados. Mami, Chispa é unha antigalla. Queremos ter unha mascota rara, un dinosaurio. Pero os dinosaurios desapareceron hai moitos anos, xa non existen, di mamá Bolechas. Pili ten unha idea xenial. Como os dinosaurios xa non existen, van converter a Chispa nun dinosaurio. A nosa mascota vai estar máis de moda que o porco vietmita de Celia, di Loli entusiasmada. Pili próballe o disfraz de dinosaurio a Chispa. É un estegosaurios do Xurásico, di Braulio. Chispa vai ser a mascota máis rara do mundo. Máis rara que Fancy Pan, berra Sonia. Coa cabeza e o rabo parece un dinosaurio de verdade. Que ben lle fixeron o disfrace. É un estegosaurios, Chispa. O único dinosaurio que existe agora no mundo, explica Braulio. Chispa ten que aprender a andar como os dinosaurios e tamén a estar calado, escoita Chispa. Mentras sexas dinosaurio non podes ladrar, porque os dinosaurios non ladran. Os bolechas baixan co dinosaurio ao portal. Olla, Celia, temos unha mascota nova. Un dinosaurio, que rara, di Celia pasmada. Si, os porcos vietmitas pasaron de moda. Bau, bau, bau. Chispa ladralle ao porco e descobre que non é un dinosaurio de verdade. Non é un dinosaurio, é a antigalla de Chispa disfrazado, trampulleiros, burlase Celia. Colorín colorado, este conto